Este parque é unha das obras que a Diputación de Lugo puxo no seu percorrido porque apostamos sempre polo rural, por desenvolver proxectos donde moitas outras persoas non ven futuro. Este lugar, ademais, ten unha enorme forza simbólica. Estamos no centro xeográfico de Galicia. Este lugar, que durante moitísimos anos foi referencia nos mapas, pero que desde hoxe abre esa nova etapa como un espazo de encontro para toda Galicia. O importante será iso, non será a obra, será o lugar. Ese lugar que debe estar cheo de vida, que debe estar cheo de familias. Este parque non remata aquí. En realidade, hoxe comeza todo. Este será un punto de encontro para Galicia, porque aquí celebraránse actividades culturais, encontros sociais, iniciativas empresariais e profesionais. Tamén será un escaparate dende o que amosar a nosa riqueza patrimonial, natural, cultural e gastronómica. E será tamén o centro da estrategia turística de Antas de Ulla.